sesión do pleno ordinario. O primeiro punto do orde do día é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores ordinaria do 25 de 11 de 2022, ordinaria do 27 de 1 de 2023 e extraordinaria do 9 de 3 de 2023. Vamos ca a primeira, que é a ordinaria 25 de 11 de 2022. Algo que comentar? Votos a favor da aprobación da acta. A do 27 de xaneiro de 2023. Pasamos a votación. Votos a favor. E, finalmente, a extraordinaria do 9 de 3 de 2023. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. O punto número 2 é a aprobación se procede da ratificación de erros na modificación de crédito 1/2023. Sabeis que esa se aprobou, xa expliquei na comisión informativa, se aprobou cando acabou o período de exposición pública, veuse que estaba toda a cantidade ben, a factura o que era ben, pero a partida a que se aplicaba tiña errado o número, corrixeuse ese erro para que non haxa ningún tipo de problema despois. Alguna cousa que comentar? Non. Poñía, para que se sepa, pavimentación, onde está? Sí. Poñía un 532.750, se está ben. E tería que poñer un 532.61900. Corrixeuse eso, a cuantía era igual, 63.052, e todo estaba ben, excepto eso, non mellor de corrixir. Votos a favor desta rectificación. E o punto número 3 é a aprobación se procede sobre a aprobación do REC 5/2023. Xa vimos na comisión informativa tamén que eran dúas facturas chegadas en 2023 de servizos prestados en anos anteriores, financiados con cargo ao orzamento corrente de 2023. Unha é de un importe de 1012,70 e o outro é de 72,6. Algún comentario? Votos a favor? O punto número 3, a aprobación se procede sobre a aprobación do REC 5/2004. Perdón. Entón xa foi que o programa maior. Sí, ese é o punto 3, o REC. O punto número 4, pensei que me decías que era o REC número 1. A aprobación se procede da ratificación da resolución da alcaldía de solicitude do POS adicional 1/2023, gasto social correspondente ao 2023. Cando se aprobou o POS, se recordades, non había un informe de servicios sociais para o gasto social, se nos pasou, a verdade é que non nos demos conta, e ora incluímolo e o traemos aquí para... Non o tiña presentado tampouco o departamento, non hai que se nos pasara, que non o tiñamos presentado. Entonces, por eso non foi incluído, vale? E agora, nos lo reclamaron, xa vedes aí que o requiren dende o organismo da administración correspondiente, que é a Diputación, e o traemos para aprobar. Vale? O importe xa supoño que é o mismo, bueno, por suposto, non é o que nos deron, 57.551,59, expliquei que está aplicado a... Hai varios sitios onde se pode meter, se meteu en dous, unha emergencia social e outro ampliar o servizo de axuda, pero se é necesario calquera dos outros apartados se pode mover dun lado ao outro, vale? En caso que a cantidade é esa e non se pode modificar. Algún comentario sobre isto? Non. Votos a favor?
Punto número 5, a aprobación se procede no convenio de colaboración coa RD Muros Noia para executar o plan de sostenibilidade turística novos modelos para a sustentabilidade e competitividade turística na ría de Muros Noia. Expliquei na comisión informativa que un plan de sostenibilidade, que un proxecto que se presentou e foi seleccionado por 2 millóns, unha cuantía de 2 millóns de euros, non para Lousame, para todos os concellos que conformamos a asociación a Ría de Muros Noia, que son, recordo, se son porque lo son, Noia, Lousame, Outes e Muros. Sabedes que todos é un proxecto ben de fondos europeos, que teñen unhas exigencias que temos que cumplir absolutamente, porque senón eles se traen a financiación, e iso non queremos que pase, porque todos os concellos estamos, pois, nadie está sobrado, uns menos que outros, pero ninguén está sobrado. Había alguna dúbida que se aclara na comisión informativa, que o representante do grupo mixto preguntou e se lle contestou, non? E non sei se tedes alguna cousa máis que... Non, nos habíamos preguntado polos edificios, que edificios se sabía. Todavía hai algún concello que ten que cambiar de obra, pero ainda non están presentados os proxectos, porque non é capaz de conseguir os informes sectoriais, outros temos ainda proxectos sin acabar, os técnicos que o fan, pode ser equipamento, pode ser obra. Eu sei que se van a intentar recuperar edificios, vai estar na linha de recuperar os edificios que xa temos, teñen necesidades porque o tempo parece que é pouco, pero pasa. Hai que facer pintar o exterior, hai que facer melloras dentro do propio museo e estamos pensando na coberta dun edificio que está moi deteriorada, pero temos que facer o proxecto para que vexamos hasta onde chegan os importes, se nos chega a financiación que nos dan. Nada, dúas cousas, que a nós parecenos ben que se queira seguir gastando cartos no museo, pero tamén consideramos que hai outros sitios non se poden gastar cartos, como pode ser San Xusto, non sei se pasaron últimamente por ali, pero as escaleiras que hai en Madeira están todas destrozadas, pero tamén van. Que as levou nas o... As escaleiras de onde? As escaleiras do paseo fluvial que baixan para baixo. Todos os anos hai que cambiarlas. Levou nas o río, está ali todo... A crecida do río fai eso, esas se puxeron o ano pasado. Que hai que volverlas a poñer. Agora, se vai poñer unha pasarela para, na fervenza, poder acceder ao camiño que sigue hacia cara a Santiago. Claro, que nos pero todo eso está aí. Eu estou falando das inversións que poden ser máis significativas. O museo non o podemos abandonar. O malo non é poñer a funcionar as cousas, o malo é manter o funcionamento das cousas. Edificios, personal, equipamento, todo. Eso en todos os edificios do concello. Neste caso teñen que ser os turísticos. E dentro de moi pouco tempo habrá que ir a cambiar outras cousas na muralla e haberá que seguir pedindo para o castro de Comparada e todos os sitios que temos, e facer outros, non outros castros, outros miradores, que xa temos pensado a ubicación, pero pouco a pouco. A conservación creo que é fundamental, porque se temos moitas cousas e deixamos que se deterioren e se arruinen, creo que non é a nosa función. E iso hai que terlo en conta e tamén trasladalo públicamente, porque manter os servicios é moi costoso para todos os concellos e para nós moi especial. Vale, pois, por unha banda e por outra banda, no acordo, no primeiro punto... Si, vou ler os acordos. Hai unha pequena errata, saltase o Concello de Muros, non é a se Lousame, non é a Outes, e por todo son, aí falta poner o Concello de Muros. Isto falta xa abrir. Hasta aquí. Está moi ben, sabes, que non sei. Sí, non é así. Vale. Os acordos. Sí, Lousame, Noia, Outes e por todos son. Sí, falta Falta Muros. Falta de Muros, Sí. por eso é mellor corregirlo. Sí. Non.
Sí, sí, sí. Listo. Vale, alguna cosa máis? No, nada máis. Ben, pasamos entonces a votación. Votos a favor? Bueno, xa expliquei porque había que aprobarlo en pleno, porque estamos cos tempos limitados, porque hai que darlle a comisión que se formou entre Turismo de Galicia e a RD, e hai que mandarlo en tempo e forma. Entonces, era o primeiro paso imprescindible a firma do convenio, non? O seguinte punto de orde do día, o número 6, que a aprobación se procede sobre a elección do xuíz de paz titular do Concello. Temos toda a documentación, aí vamos a pasar a votación. O nome da primeira de Dores, non me sei os apelidos, parece mentira, verdad? Despois están repetindo. Dores González Castro. Votamos e bueno, e veremos os resultados. Votos a favor? Por unanimidade. Entón, Ai, que nome. O sea, unanimidade. entón xa non pasamos ao seguinte, porque como a cada maioría absoluta, pois a era, claro, a proposta, vamos, a elixida polo pleno. e agora hai que votar o que antes tratamos, sí, bueno, dación de conta, se iba a votar a urxencia. O punto número 7 é dación de conta das resolucións da alcaldía da 19 do 23 a 146 do 23. O punto número 8 é a inclusión se procede das remocións por razón de urxencia. Entonces vamos a votar antes de nada a urxencia para aprobar estes puntos. O cambio da modificación do pleno, as razóns son obvias, non nos queda tempo para facelo, porque dixen antes mal, cando lo expliquei, porque acabamos de recibir a documentación, porque coincide no día de reflexión cando teríamos que ter este pleno. Creo que non é procedente ni se pode facer. Entonces, o cambio, ese é unha, o outro é un REC de pleno por unha factura que chegou o día 21, pero que correspondía a traballos efectuados no finais de 2022. E a outra é a aprobación dunha que acabamos de ler dunha taxa para as direccións de obra, máis para a coordinación de seguridade e saúde. Antes votamos urxencia e logo xa explicamos cada unha. Votos a favor da urxencia. Si o acordo con respecto a iso é cambiar a data do pleno ordinario do mes de maio de 2023, prefixada para o venres día 26, que terá lugar o xoves día 11 de maio ás 20:30. Votos a favor dese cambio. O seguinte é o REC no que está a factura, son 1.600 euros e é do 30 do 11 e do último e o presentaron agora. Pois a conta, pátamelo, que non me sei. Primeiro, aprobar, dispor e recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos dos documentos justificativos de gasto antes indicados. Segundo, ordear o pago dos justificantes de gastos relacionados segundo as disposicións da tesorería. Terceiro, dar conta do presente acordo á intervención de tesorería e departamento contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Algún comentario sobre este tema? Votos a favor?
Ben, o seguinte a taxa, a ordenanza fiscal reguladora de taxa pola prestación de servicios facultativos nas obras municipais. O Concello de Lousame ten interés público en aprobar unha ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación de servicios facultativos nas obras municipais. O órgano competente para a adopción deste acordo é o Pleno Corporativo, na aplicación do artigo 22 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. Seguiuse a tramitación prevista no artigo 133 da Lei 39/2015 de 2 de outubro de procedimento administrativo común para garantir a participación cidadanía na elaboración das normas e regulamentos, aínda que segundo unha sentencia recente que é do 31 de xaneiro, o artigo 33 non sería aplicable porque as ordenanzas fiscais xa teñen unha regulación propia, constituindo legislación especial. Canto no procedimento para aprobar a ordenanza fiscal é o regulado no artigo 17 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. A vista de todo isto, o Pleno Corporativo acorda, primeiro, aprobar inicialmente, xa sabedes, aprobar inicialmente a imposición da taxa e a ordenanza fiscal reguladora da mesma. Segundo, abrir o período de información pública por un prazo de 30 días hábiles. Terceiro, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou suxerencia, entenderase definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. E cuarto, unha vez que o acordo provisional se leve definitivo, de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da taxa e da ordenanza fiscal reguladora terá lugar cando se publique completamente o seu texto no boletín oficial da provincia. Como vedes na página seguinte da documentación que tenes aí, na página 3, os suxeitos pasivos son as empresas ou adjudicatarias das obras ou afectadas pola actividade administrativa que constitúe o obxecto desta taxa, cando sexa legalmente exigibles, claro. A cota tributaria determinarase aplicando as seguintes tarifas: para a dirección de obras 3% sobre o orzamento de execución e a coordinación de seguridade de saúde 1% sobre o orzamento de execución. Liquidaránse no momento cando se certifica a obra e se fai pago, se farase a liquidación, e existen dúas canes para o ingreso das taxas na tesorería municipal. Ao proceder ao pagamento da rectificación, como ben decía, poderá practicarse a retención sobre a parte que corresponda á taxa ou ben liquidar as taxas ao contribuinte de xeito independente, exixindo-lle o seu ingreso nas arcas municipais nos prazos conferidos pola legislación tributaria. Alguna pregunta, comentario? Ben, votos a favor da aprobación. E agora, robos tiña non unha moción, é unha declaración institucional por razón de urgencia. Non a pude imprimir porque, como vin antes, non contaba con lirances, pero paso por teléfono a Bea máis a Tigras sobre Ana Miranda, que foi expulsada cando estaba en misión da Eurocámara, foi expulsada polo Estado de Israel e non pudo facer as súas funcións de diputada cando iba nunha misión que mandou a Unión Europea. Entón, como consideramos que é un ataque gravísimo a unha institución, é un ataque moi grave a unha persoa que está aí porque aviseu o povo, por iso presentamos esta declaración institucional. Facemos un pequeno proceso, si queres. A mí o que me gustaría, cando veñan así, telas un poquinho antes para poder ler. O sea, que iba a imprimir, iba a traer a imprimir a E agora que facemos? Mirárnosla? Para ter un receso. Vale, pois, paso, por favor. Si queres... Pasa o meu correo e imprimo eu. Vou arriba e imprimo. Xa vou arriba, vale? Xa imprimo para todos. E trae para todos, Sí, claro, teño que cortar. Sí.